Vos dar comenzo a primeira eh, das exposicións que será baixo título de incendios forestales en Galicia e de Portugal exposta eh, por Francisco Díaz Fierros Viqueira. Francisco Díaz Fierros Viqueira é doutor en farmacia, foi catedrático de dafoloxía e química agrícola na Universidade de Santiago de Compostela e actualmente é catedrático emérito e investigador adonoren. Eh, ten realizado amplios estudios de investigación, en primeiro lugar sobre os solos de Galicia e tamén da zona húmida española, da climatoloxía agrícola e os efectos do cambio climático nos ecosistemas terrestres, na calidade das aguas e dos efluentes con respecto ás actividades agrarias e tamén efecto dos incendios sobre as aguas e solos, pero non solo queda no que é, digamos, a súa actividade científica e investigadora, senón que tamén ten un papel relevante en, eh, en distintas eh, institucións académicas e científicas. E, ademais, é eh, o presidente do Seminario dos Estudios Galegos desde comenzos dos anos 80. Eh, ten tamén, pois, precisamente, o encargo eh, de, de unha das seccións do Consello de Cultura Galega, que, polo tanto, é unha persona científicamente moi solvente, que ten dirixido moitas tesis doutorales, eh, sido autor ou coautor de numerosos libros e tamén de amplias, de un número amplio de eh, eh, actividades científicas e proxectos de investigación, senón tamén un home preocupado pola nosa sociedade e un gran amigo. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, amigo Sineiro. Iba a dicir que o máis importante, o dixo ao final, é eh, que temos unha boa amistade e que temos xa desde moitos anos colaborado en temas que tiña a Galicia como referente fundamental. Por lo tanto, moitas gracias pola túa presentación. Esta intervención miña, que de alguma maneira quere ser un pouco o marco deste coloquio, é un intento non fácil, porque as veces os datos non cadran suficientemente, de establecer unha historia paralela dos incendios, ou común, porque hai aspectos comunes, eh, entre Galicia e Portugal. Porque, de alguma maneira, creo que dentro desta historia, dentro desta, deste proceso, temos que inscribir o que está sucedendo hoxe. Se si nos preguntamos se si estamos diante dunha nova xeración de lumes, o primeiro que temos que saber é cal é a historia dos nosos lumes, cal é ese proceso que nos trae hasta o día de hoxe. E, polo tanto, este é o intento que vou poder que intentarei me presentar na miña ponencia. De entrada, pido disculpas pola miña voz. unha fonía, unha fanixitis destes días inoportuna, creo que me vai a facer diminuir un pouco o tono da miña intervención. Ben, pero procurarei, en todo caso, facerme a entender. A primeira diapositiva que me interesa presentar é esta que temos aquí diante. É unha diapositiva, é unha foto, É unha gráfica realmente da NASA de outubro do ano pasado, en ela están representadas as zonas onde hai incendios forestais no mundo. A impresión que nos dá a visión desta uh, transparencia é que ás pequenas zonas como poden ser os desertos e as zonas polares onde non hai vegetación, no resto do planeta hai incendios forestais. Hai lume Que, que quere decir isto? Pode nos fazer pensar que o lume é algo consustancial a, a nosa propia a, nosa propio planeta porque está espallado por todas as partes. Hai algo de, de certo en isto. Pero se si facemos unha análise máis demorada de como foi a historia dos incendios, de como se repiten os incendios en diferentes zonas do planeta, atopámonos que xa hai algúns puntos que podíamos reiteradamente decir que son quentes, no sentido de que os incendios se repiten con moita máis insistencia. Estes poderían ser as sabanas africanas, pero sobre todo que é o que nos preocupa a nos aquí, os climas mediterráneos. Os, cinco, os climas mediterráneos que existen en cinco partes do mundo. En California, na cunca mediterránea, evidentemente, en Chile, en Sudáfrica e en Australia. Todos teñen a mesma característica. Están entre os 35 e os 40 graus de latitude. Un nos hemisferios norte, outro nos hemisferios sur. E, sobre todo, que é o que nos importa desde o punto de vista dos incendios, se si consideramos que me parece que sí, aquí, a este climograma de Coimbra, vemos que o clima mediterráneo, a característica do clima mediterráneo é totalmente favorable aos incendios. Porque, por unha parte, se estamos no hemisferio norte, atopámonos que temos un período de outono a máis ou menos primavera, con unhas temperaturas suaves, mornas, que non impiden a medra da vegetación, e, ademais, unha chuvia relativamente xenerosa que fai que as condicións de crecemento da biomasa se si non sexan as mellores do mundo, son moi, moi favorables. Por tanto, temos un primeiro período donde a biomasa poderme dar con folgura e sin problemas. Pero, a continuación, ven o verán. A este axo do verán. A este axo do verán que ven a continuación, vese claramente unha das características que definen o clima mediterráneo, fai que esta biomasa seque, que esta biomasa se transforme en un elemento combustible. E, polo tanto, danse as condicións óptimas para que se hai o terceiro factor que é a ignición, entonces teñamos incendios forestais. Por lo tanto, en principio, estamos diante de un clima que favorece, de unha maneira moi clara, a, a combustibilidade da biomasa. Pero se si damos un paso máis e nos centramos dentro destes cinco climas mediterráneos do mundo, no noso contorno máis noso, o que lle deu nome ao clima mediterráneo, é eh, a, a, contorna que está arredor do mar mediterráneo, atopámonos con esta imaxe que temos aquí, donde temos reflexados o número de incendios que se deron nunha decena de 2000, do ano 2000 ao 2010. E aquí vemos claramente a, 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 a similitude, a identidade, o carácter común que ten o, o territorio que vai desde a cunca do Ulla a cunca do, do Tajo. Vemos claramente que a densidade dos incendios forestais neste territorio é única en todo o mar Mediterráneo. Por lo tanto, esta é unha das razóns que nos animou a intentar esta historia común. Porque temos un factor claramente identificativo e que nos distingue en toda a área do Mediterráneo pola, polo número de incendios que temos nesta zona unha das razóns probablemente estea nesa carácter atlántico e tamén na sociedade e na en en a economía tradicional, pero que tamén está condicionada por por ese carácter atlántico que teñen es, estes do, estes dous países. En calquera caso é un elemento común que nos anima, por lo tanto, a intentar realizar esta historia. Para poder hacer unha historia hai que ter tamén un pequeno esquema mental para eh, utilizála como marco. Hai diferentes intentos de establecer períodos na historia do lume. Hai algúns moi recentes, o español Castelnou, eh, é un dos que puxe un pouco en circulación a idea de que estamos, polo menos en España, na prensa, que estamos diante dunha nova xeración de, de lumes, porque estableceu a súa periodización, pero que prácticamente son do, do século XX. Hai outras que van un pouco máis alá, pero a min pareceme como unha máis importante, máis abranguente, máis ampla, a de Bowman, que colle todo o período do nacimento, da aparición do lume na Terra, hasta a natalidade. Esta, este esquema de Bowman parte do que ele chama o triángulo do lume. O triángulo do lume é, en primer lugar, a existencia do oxígeno, que para que se posible a combustión, a necesidade de fuel, de combustible, para que este arda, En terceiro lugar, a fonte de calor, a fonte de ignición que é a que prende o lume. Entón, según vayan cambiando estes tres factores, según se vaya modificando este triángulo do lume, el vai establecendo as súas diferentes fases. A fase B, sin presencia do home, a fase C, onde aparece o home, etc. etc. Este vai ser o noso esquema onde nos imos mover. Entón, se si comenzamos ca primeira fase, o que se chama Bowman, a fase pírica B, tenderíamos que falar dos incendios naturais, incendios naturais biosféricos, fala él, donde non hai presencia humana. Pero si hai lume, si hai fogo sobre a terra. Probablemente, o, a ignición fundamental foron as tormentas, os rayos, tamén os volcáns. En calquera caso, isto empezou a ocurrir cando houve unha masa combustible, cando houve unha vegetación que merxeu dos mares e, por tanto, poderia arder. Pero o que se si hai son testemunhos xeolóxicos claros desde que, polo menos, desde hai 400 millóns de anos xa había incendios sobre a Terra, xa había lumes. Esta é a fase inicial, a fase B. Non nos imos de ter moito máis nela. A continuación, aparece o que é máis importante para nós, a presencia humana. A presencia humana, non vamos a debater agora un debate moi actual de cando chegaron ou non chegaron os primeiros ou mínimos, vamos a aceptar sin máis este esquema clásico que presento aquí, aparecen os primeiros homínidos hai 2,5 millóns de anos, pero Desde hai 1,5 millóns de anos xa hai evidencias da presencia do lume. O home aprendeu a facer lume, aprendeu a utilizálo, e, por tanto, desde hai 1,5 millóns de anos xa hai esa constatación. E isto, se aceptamos que ocorriu máis ou menos en África, Chegou ao noso continente, a Eurasia, aproximadamente, hai un millón de anos, ou 800 mil anos, máis ou menos. Sobre todo, no oeste próximo, e dai se foi chegando a Galicia e Portugal. Por tanto, este pode ser o contexto humano donde se iniciou os primeiros lumes sobre a Terra. Despois, xa, dando os pasos moi rápidos, teríamos as glaciacións, e cando saímos das glaciacións, aparecen as sociedades de cazadores e recolectores que xa empezaron a utilizar o lume con moita conciencia do seu papel. O utilizaban para cararexar matos e bosques, para abrir camiños, para quentarse, para o control das limañas, etc. etc. Este sería o que lle chamamos, o que lle chama Bowman, a fase pírica C. Xa estamos hai Desde a, nos 12.000 anos, 10.000 anos, eh, con relación ao tempo presente. Estamos saindo das marques, das asociacións e, por tanto, estamos nestas sociedades. Pero o máis importante xa é cando entramos na fase pírica D. Cando o home aprende a ser pastor, ou cando o home aprende a ser agricultor, e, entonces o lume xa utiliza con unhas técnicas que hoxe mesmo todavía se están praticando en Galicia e Portugal. O pastoreo, desde hai moitos anos, desde hai miles de anos, sempre entendeu que se se queimaba o monte, daba orixen a un pasto, a unhos gromos moito máis tenros cando saría o mato, e, polo tanto, que a, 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 A cabana, sobre todo, o vina e a, tamén, en parte, a cabana de vacuno, podía alimentarse con moita máis facilidade. E, polo tanto, o pastoreo e o lume provocado na primavera para a regeneración do pasto ou, ou, ou mato tenro foi algo consustancial xa desde que o home aprendeu a ser pastor. Coa agricultura, pasou o mesmo ou máis aínda porque aprendeu que eh, podía un, cultivar cereais nunha determinada zona si queimaba o bosque o primeiro tipo de vamos llamarlle de rozas ou arrotamentos que se fixeron ou se, se queimaba o mato e despois nas cinzas que se xeraban a fertilidade do solo podía permitir durante dous tres anos como máximo que tivermos unha colleita sobre todo de, de trigo que era o cereal fundamental cando se esgotaba este territorio íbase a outro sitio facíase de novo a roza, decir, volvíase a queimar o bosque ou o marto, cando non había bosque, e de novo, durante dous ou tres anos, facíase outra colleita. E así, sucesivamente, nun proceso itinerante da agricultura, hasta que se podía de novo volver ao punto de partida. E cando sucedía isto? Pois cando os procesos naturais regeneraban a fertilidade propia do solo, que isto podía suceder en 15 ou 20 ou 30 anos según as calidades. Ben, entón, isto é esta fase. Esta fase moi importante donde o home foi pastor e agricultor casi o mesmo tempo. Cando aprendeu estas prácticas? Cando comenzou a utilizar o lume para estas prácticas? Pois no, na área, na contorna mediterránea comenzou, máis ou menos, nesta zona no Oriente Próximo aproximadamente hai uns 10.000 anos e de aquí, en ondadas sucesivas, se foi achegando a España e Portugal, onde chegaría, pois, máis ou menos, hai 6.000 ou 7.000 mil anos. Este foi o espallamento, o camiño que percorreu o lume detrás dos pastores e detrás dos agricultores. Estos son cuestións xerais, máis ou menos, vamos a decir, de contexto histórico onde nos imos mover. Pero aquí, en Portugal, e tamén en Galicia, temos xa datos a bondo, datos en principio de tipo arqueolóxico, de tipo prehistórico, posteriormente de tipo paleobotánico, que nos mostran claramente como este tipo de actividades de pastoreo ou de agricultura estuveron eh, interferindo e cambiando a nosa vegetación. Sobre todo, os datos paleobotánicos son moi importantes porque nos din como era a vegetación en estes tempos e como foi mudando. Os primeiros datos que, que, se, que se obtiveron desta zona, vamos a chamarlle galego-portuguesa, a que vai, volvo a repetilo, do río máis ou menos do norte, en este caso un pouco máis alá, pero bueno, do río Ulla hasta o Tajo, os primeiros datos que se tiveron foron de Mené de Zamor no ano 61 na Serra do Xistral, está un pouco máis en riba de, desta de, zona, pero sírvenos igual. E, despois foron moito máis importantes pola súa calidade os que se obtiveron na Serra da Estrela polo holandés Jensen, non? que foi xa na Lagoa Comprida do ano 1981. Pois ben, estes datos, como poden ver aquí, nos din, por exemplo, este, esta, estamos aquí a falar dos 10.000 anos, pois vemos, por exemplo, que os Carballo, foi diminuindo, foi diminuindo, e sobre todo ao final, despois dos 3.000 ou 4.000 anos, disminuí dunha maneira radical. E ao, e ao mesmo tempo, como podemos ver aquí, o mato, o mato de ericáceas, o mato de uces, foi medrando. É dicir, que se ve que entre a aparición do mato tradicional noso e a desaparición do bosque, hai unha correlación inversa perfectamente clara. Non? Aquí abaixo tedes a lagoa comprida de onde se obtiveron estes datos. Non? Mais importante, todavía, dentro desta mesma zona da Serra da Estrela, son datos moito máis recentes que xa non só falan de como era a vegetación en función do grau de polen, sino que, sobre todo, como podemos ver aquí, falanos da presenza de carbón ou de biomasa carbonizada, que é un elemento moito máis directo, é un síntoma moito máis evidente de que ali había o lume como podedes ver nesta nesta parte, eh, hai unha época onde os carbóns, por exemplo, vémonos aquí, né? de repente aumenta dunha maneira drástica, quer decir que os incendios, o lume, se estendeu dunha forma extraordinaria. Se si nos vamos a esta parte, onde temos a curva do carballo, vemos que estes carbóns precisamente corresponden ca disminución do polen de carballo, ou ben que incremento da de Érica. Decir, si, o que veíamos antes, agora podemos constatar de unha maneira moito máis directa que é algo que depende do lume que se fixo nese momento ben pola práctica do pastoreo, ben pola práctica do, da, da agricultura. Ben, con todo eso, e tratando de resumir moito, porque hai moitísimos datos en relación con isto, podemos dicir que as primeiras sinais que temos na área, no territorio galego-portugués, de existencia do lume, de aplicación do lume, son de hai 11.400 anos, máis ou menos, eh, na, na Serra da Estrela, prácticamente saindo da última glaciación, e un pouco máis tarde, na zona norte, nos montes do Bullo, no Sistral, do ano 7.500. Todavía non había agricultura, todavía non estábamos no Neolítico, pero xa había lume. E había lume probablemente deste outro tipo de, de o que utilizaban os cazadores recoletores. O lume que xa ten moito máis importancia, que xa cambiou de unha maneira radical a fisonomía, a paisaxe dos nosos montes, comenzou, pois como vemos aquí, pois hai 6.400 anos na Serra da Estrela, para Galicia hai datos de 6.300 anos en Campo Lameiro, por lo tanto, podemos decir que so, foron fenómenos máis ou menos en paralelo, e que todo isto se consolidou, este pastoreo, se consolidou hai 4.000 ou 5.000 anos. Non? Como consecuencia deste pastoreo, unha boa parte dos cumios das serras galegas quedaron sin árbores. É dicir, que a deforestación de Galicia é algo, por menos nas zonas máis altas, é algo que non é tan, tan novo, é algo moi antigo, é algo que é anterior incluso á época dos castros. Se, se imos despois a, a actividade agraria, pois vemos que tamén as, as primeiros sinais de agricultura son casi similares a ou coetáneos do pastoreo. Por lo tanto, esa teoría de que primeiro foron os pastores e que depois viñeron os agricultores, polo menos, polos datos que temos de Galicia e Portugal, parece que non é así, sino que foi algo simultáneo aprenderon a pastorear e aprenderon a ser agricultores casi ao mesmo tempo. E como consecuencia, comenzouse a producir unha paisaxe totalmente distinta, donde ese bosque tan importante que había aquí de Carballos por unha, no, contorno dos 6.000 ou 7.000 anos foi desaparecendo e foi dando origen a unha paisaxe moito máis aberta donde comenzaba a predominar a erva e, sobre todo, o, o mato. Se si damos xa outro paso máis adiante, Pois entón entraríamos nun proceso que é eh, moi significativo, que é cando o agricultor faise sedentario, porque ata agora, como eh, expusimos, o agricultor era itinerante, eh, iba detrás das rozas que iba eh, espallando polo monte. Pero houve un momento en que de 14, de que se utilizaba o gando como elemento de fertilidade, podía aumentar a fertilidade da terra, podía establecerse Por exemplo, nos castros e nos, na súa contorna, como tivemos despois, por exemplo, as cortiñas, ter un territorio estable de prácticas agrarias. Non tiña que andar movéndose. Aí tiña ese territorio. Pero tamén é certo que non lle chegaba. Non era bondo. Tiña ese territorio, aí aprendeu a, a introducir leguminosas, aprendeu a diversificar as súas achegas de alimento, pero aínda así non lle chegaba para unha población en medra tivo que seguir recurrindo ao mesmo tempo a rozas. É dicir, que a queima dos montes seguiu funcionando. Ainda que se fixo sedentario, ainda que non necesitou demasiado, algo necesitaba, pero non necesitaba o lume para alimentarse nesa contorna máis achegada aos poveamentos, sí que tivo que seguir botando man do, do lume para as rozas que é o que ocorreu, por exemplo, na época castrexa. Na época castrexa, xa unha boa parte da poboación estaba estabilizada, estaba fixa, non era itinerante, e, polo tanto, este mapa que reflexamos aquí de Galicia e Portugal, de alguma maneira, nos está indicando esa zona onde se producen os castros e este tipo de interacción colo medio. É importante tamén sinalar que neste momento da época castrexa, sobre todo da romanización, o monte eh ou as árbores de Galicia adquiren un un novo, vamos a chamalle un novo bárbore que se coñecía de aí tempo, pero prácticamente non se non se utilizaba, que é o, o castiñeiro. A a expansión do castiñeiro, o espallamento do castiñeiro é algo que se produce a partir deste momento, sobre todo pola romanización. Despois, xa entramos na última, no seguinte período que xa ten máis interés, a época sueva, eh, xa a época onde donde temos xa os povos xermánicos, que siguen, a, inicialmente pensábamos que os povos xermánicos eh, que viñan afeitos a, a convivir co, co bosque, de alguma maneira respetaban o bosque en Galicia, pero enseguida se adaptaron as nosas costumes, enseguida se fixeron agricultores e, de feito, os últimos datos dignos que houve unha intensificación dos aclareos, unha unha intensificación das rozas precisamente nesta época xermánica. Foi dos momentos tamén importantes de deforestación e de aplicación do lume. E tamén é moi significativo que nesta época aparecen as primeiras referencias escritas aos castigos que se lle deberían dar a aqueles que provocaban queimas, que concretamente o fuero juzgo, que era un código común a España e Portugal, neste momento non había diferencia duns e outros, do ano 634, claramente fala das penas que se lle había que impartir a aqueles que prendían lume. As tedes aí recollidas, vou simplemente ler dúas partes que aparecen aí, de los homes que queman montes. Si algún home enciende monte ajeno o árbores, de cual manera quer, prendelo que non, que non eh, eh, juez afagar E, juez a fagar dar cen azotes e fague un viente de lo que quemou eh, máis ou menos é eh, o que di aquí e despois no, no outro parágrafo de los que van de los que pasan de camiño, non? Que anda por camino, se si quere eh, vamos que si quere facer fuego en algún campo para cocer De, de, de comer, ou por se calentar, ou por outra cosa, guárdese que o fuego non vaya máis alá, e tamén, pois, pues, debe resarcirse eh, pois, máis ou menos, dando o equivalente que, que prendeu. Códigos posteriores, eh, os foros, por exemplo, de Santiago, do, do século XIII, os foros, por exemplo, de Soria, eran moito máis drásticos que o foro juzgo, porque decían que o que prendía lume, como castigo debía se meter dentro do lume. O sea, que, eh, o foro juzgo dentro do que cabe era un código relativamente suave, relativamente eh, compasivo dos dos climadores. pero é importante que o lume xa era algo eh, que preocupaba, é algo que os códigos de conducta, os códigos eh, de alguma maneira eh, legais da aquel momento o recollía. Si xa entramos na idade media, vemos que hai un período tamén de, de crecemento moi importante, que é do século VII ao século XIII, donde medra moito a, a poboación, a agricultura faise moito máis complexa, e casi, casi se pode decir que o que é terra de cultivo, de vocación agraria, casi se chega a utilizar toda. Ás veces temos unha idea trabucada de cales son a, a vocación das nosas terras de cultivo en Galicia e en Portugal. Non temos tantas terras boas, tantas terras de cultivo. Mais ou menos entre o 10 e o 15% da nosa superficie é o que ten actitudes boas para o cultivo. Entón, a estas terras é as que me estou a referir. Pois estas terras boas, actas para o cultivo, prácticamente xa no século XIII, na esa expansión, típica da economía europea, da economía de Occidente, prácticamente as terras de cultivo xa estaban todas collidas, xa estaban todas cultivadas. Por lo tanto, todo o que fora expansión, necesidade de alimento, había que ir a procurálo no monte, había que ir a procurálo en función das rozas. Entón, de alguna maneira, isto foi o que aconteceu neste período. Tamén, desde a, a nosa historia común habría que decir que no sé que lo XIII foi cando se independizou Portugal, e, polo tanto, este territorio que ata agora, eh, podíamos estar a falar dun mesmo povo, ou do mesmo con, conxunto de povos, pois, a partir deste momento, políticamente, polo, polo menos colleu eh, vieiros, senón si diferentes, polo menos paralelos. Ainda que actividades, por exemplo, como o camiño de Santiago, mantivo eh, pois, unha relación permanente entre España e Portugal. Finalmente, en a, na Idade Media hai un período importante de disminución da presión do home sobre o monte, que foi cando aconteceron o no século XIV e no século XV, cando chegaron as pestes, a fame, a moitas guerras de fronteiras, etc. E, polo tanto, aquí hai unha disminución en algúns sitios da poboación e, sobre todo, unha un afloxamento da presión que se podía facer sobre o monte. Pero, a historia continúa, entramos na Idade Moderna, na Idade Moderna aparecen algunhas novidades importantes. A primeira, quizáis a máis destacada, é a aparición das cidades, a urbanización. As grandes cidades europeas creáronse na Idade Moderna. Sin embargo, aínda que Galicia e Portugal xa estaban a seguir unha historia en paralelo, podemos decir que tiveron en común que non houbo gran urbanización nesta zona. A o caso de Lisboa, que chegaba aos 100.000 habitantes, o resto das cidades, Santiago, Pontevedra, o Porto, Braga, Coimbra, etc., non sobrepasaba os 10.000. Por lo tanto, había unha urbanización débil. Pero había. Comenzaban as cidades a, a generar unha economía que pedía recursos. E estes recursos había que ir a procurarlos na agricultura, había que ir a procurarlos no pastoreo, e, sobre todo, apareceu unha novidade que, aínda que se coñecía de antes, aquí empezou a agromar unha maneira importante, que foi os carboeiros, o carbón vegetal. O carbón vegetal que se precisaba para quentar as pobacións, pero, sobre todo, para determinadas protoindustrias, como eran a do ferro e a do vidro, que consumían muitísimo carbón. Estes carboeiros tamén prendían lume. En principio, como o pastoreo, como a agricultura, poderíamos decir que era un lume controlado, porque en principio non lle interesaba que o lume se saíra dos límites que inicialmente xeren previstos, pero o que sucede hoxe, tamén sucedía antes, que había anos climatolóxicamente adversos, e, eh, ese lume que inicialmente podría ser controlado, despois deixaba de selo e aparecían grandes, grandes incendios. É moi importante tamén ver que eh, nesta época moderna hai unha expansión moi importante, estamos aquí, da poboación. Como vedes, a poboación se duplicou, máis que duplicarse aínda, casi, casi en algúns sitios multiplicouse por tres. Pois este incremento importantísimo da poboación que houve na Idade Moderna, lógicamente repercutiu nos recursos, no consumo de recursos, e, por tanto, todos estes recursos dos que estou a falar, e que todos eles viñan do monte, de alguma maneira, eh, supuxeron o incremento das rozas, o incremento do lume, o incremento dos incendios. Incluso, podíamos citar xa algún caso moi concreto como é eh, aquí en Santiago no, no século XVII eh, hai unha xa un, unha referencia escrita que fala destes de anos especiais destes de anos singulares tan secos fueron el verano e el estío de 1685 que se agotaron las fuentes e río e a continuación ardían los montes Prácticamente, podemos decir que está reproducido o que aconteceu o ano pasado. Un ano de moita seca, un ano de moita seca no século XVII, que esgotou as, os recursos hídricos e que, como consecuencia, tamén deu origen a un espallamento eh, dos lumes. Pero tamén na Idade Moderna hai algo novo, hai algo que hai que constatar, que é os efectos do lume sobre a erosión. Parecen as veces que si falamos da erosión do solo en relación co lume, estamos falando de algo moi novo, que é algo que de antes non se coñecía, que é algo que queremos os, digamos, os afólogos introducir como problema en relación cos incendios forestais, pero a realidade é que a erosión do solo e os seus vencellos cos incendios coñécense desde moi moi antigo, sobre todo no río Mondego. No río Mondego desde o século 15, cando menos e, probablemente, antes, xa había unha constancia de que os atoramentos dos, que, de a cantidade de areas que achegaba o río Mondego estaba provocada polos incendios que había na súa contorna. Vémolo aquí, precisamente, neste, neste escrito. Grande dano que o campo da nosa cidade de Coimbra recebe polas moitas areas que nela recrecen, por causa dos moitos fogos que se poen pero as matos e charnejas arredor do río Mondego. Claramente está identificada a relación causa-efecto. Mais adiante, tamén en que en Galicia se poido constatar esta relación e teríamos que ir xa ao norte, eh, ao ano o século XVIII, en Galicia e Asturias, pero tamén hai un escrito que nos di que a que Parte arrojaremos la vista. ¿A qué parte arrojaremos la vista en que el fuego repetido de seis en seis años por una reprensible costumbre no haya llevado a punto final la desolación? De aquí tiene origen el haberse visto en nuestros días, o cuando más desde el principio de este siglo, atollar muchos de los puertos de mar casi inhabilitados para la navegación mercantil. Por lo tanto, esta relación de erosión, Colume é moi antigo, é algo que temos moi claro diante de nós. Pero tamén habría que falar eh, dos asteleiros, da construcción naval. Dous imperios, como era o imperio español ou o imperio portugués, con unha política colonial amplísima, necesitaban moitos barcos, necesitaban construir moitos barcos. Entón, a fonte de madeira estaba precisamente eh, nos, nos montes e un proceso de deforestación tamén relativamente importante, ten que ver con estas actividades. E hai un aspecto que si me interesa destacar deste de control de, en relación cos montes que debían de fornecer os esteleiros que o que nos din as... perdón. Que o que nos din as ordenacións manuelinas de Manuel I, o ano 1521. Pelo facto dos piñais non seren limpos do mato, seguense grandes inconvenientes de seren queimados. É dicer, que o mato xa se atopaba como unha das causas fundamentais dos incendios. O mato que ás veces nos costa tanto uh, aceptar como unha das causas fundamentais que hoxe orixinan os nosos incendios neste territorio galego-portugués, xa no século XVI claramente estaba identificado como unha das fontes fundamentais do lume dos piñeirais, concretamente o piñeirai de Leiría, que era o que máis se preocupaba. Pero o que é importante é a incidencia que se fai na limpeza do mato. Hai despois outras ordenacións, etc., que tamén volven a insistir no mismo. Unha consecuencia desta política forestal é precisamente o espallamento do piñeiro. O piñeiro é esa especie que de alguma maneira é unha especie que está que ten o lume como unha das causas do do seu espallamento, incluso da súa propia xenética, da súa propia fenoloxía, pois realmente foi neste momento a partir da idade moderna cando se espallou. E o que é curioso, o que é curioso é que a a protección que o rei E o Estado, que a partir deste momento empezou a practicar en relación cos montes para poder ter garantida a, o achegamento de madeira, fixose de maneira distinta en Galicia e en Portugal. As matas reais, os, os pobamentos forestais que estaban protegidos pola marina, en Portugal, sobre todo, eran de piñeiro, mentras que en Galicia eran de quercus as razóns, quizáis habría que investigalas, pero realmente houve unha diferencia importante neste sentido. Quizáis o Piñeiro medraba mellor en Portugal, esta era xa moi coñecido en Galicia prácticamente era descoñecido porque non entrou hasta o século XVIII, pero en calquera caso, toda a documentación que hai da protección estatal real, perdón, en relación con isto, ten estas dúas orientacións. Podemos ver tamén que a partir deste momento en Portugal comeza o espallamento do Piñeiro, no século XVIII había 15 mil hectáreas, 100 anos despois había 200 mil hectáreas. En cambio, en Galicia, tiñamos só unhas 200 hectáreas do piñeiro que entrara probablemente por, por Tui, do, do no Baixo Miño, e 100 anos despois só 7 mil hectáreas. E eh, rematamos esta, esta época co, cai, co interese que ten o pensamento ilustrado o pensamento ilustrado cada vez vai aplicándolle máis a razón e a técnica ao cuidado dos montes. E aquí temos dous mm, persoeiros importantes. Un en Portugal, Bonifacio Andrada e Silva, que foi profesor en Coimbra e que escribiu un dos textos máis influentes do seu momento, e o empresario galego Ibáñez. Antonio Raimundo de Ibáñez era unha personalidade complexa, eu diría incluso controvertida, en relación coa deforestación porque, por unha parte, era un grande forestador, porque necesitaba moitísimo carbón vegetal para as súas factorías e, polo tanto, promovía a, a, aos carboeiros, pero, ao mesmo tempo, decatándose de que realmente había que facer un recurso renovable, sustible, fixo repobacións. A primeira repobación importante feita técnicamente en Galicia a fixo Ibáñez, Fixo a, en este caso, con Piñeiro, imitando un pouco os portugueses, a, o, no, na contorna de Sargadelos. E, sobre todo, manifestou de unha maneira permanente unha preocupación constante polo problema dos incendios. Temos este texto de, de Ibáñez que o di claramente. A pesar de la multitud de enemigos que por todas partes asaltaron nuestros montes, nunca hubieran llegado al estado deplorable y lastimoso a que se hayan reducidos si la legislación se hubiera esforzado a desterrar los incendios. Non é posible dar unha cabal idea de los males que han causado. Con isto, rematamos a fase, esta fase longa, esta fase C, esta fase que comenzou no neolítico e que rematou coa ilustración. E comenzamos a fase seguinte, que de alguma maneira é casi en a que estamos metidos, que é a fase onde o pensamento técnico de alguma forma está a industrialización, está entrando en relación coa utilización dos montes aquí podemos atopar outros criterios para identificar este momento. O propio de Bowman, que fala dunha paz de Pirica F, de fongos antropoxénicos, industriais e domésticos, pero hai outros criterios, por exemplo, o de Gullet e Pausas, que di que neste momento termina o que el chama os focos, os incendios dependentes dos focos de ignición, que dependen fundamentalmente da densidade de poboación e da superficie agrícola. El di que os lumes que había até agora eran dependentes dos puntos de ignición que se podían producir. E a partir deste momento comeza outra nova xeira donde os lumes agora van a ser dependentes do manexo que se faga do combustible. Xa non tonto dos puntos de ignición, sino do propio manexo que se faga do combustible. E fala dunha nova era eu realmente tamén me gusta moito, e quizáis é a que coa que me quedo a de Moreira, a do forestal a, a, a portugués Moreira, que di que é o, o comenzo da silvicultura científica, o comenzo dos especialistas en bosques, o comenzo dos ingenieros forestais de alguna maneira. Non? A ciencia silvícola en España e Portugal comenzou casi ao tempo con distintos procesos, pero con un eixo común, que as dúas dependían do pensamento forestal alemán. O pensamento forestal alemán foi o que inspirou tanto aos forestais portugueses como aos forestais españois. O pensamento que se mergullaba, de alguma maneira, no naturalismo forestal de Humboldt, de, o, o bosque como protección do mundo natural. E así temos como en España a primeira escola de ingenieros de do ano 46, de Villa Viciosa do En Portugal non hai propiamente unha escola de de silvicultura, pero hai un curso superior de silvicultura de, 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 de dentro da escola de, de, do Instituto Geral de Agricultura. E despois en Galicia temos que os primeiros inseneiros chegan en 1859. Entonces, con estes enxeneiros forestais de alguma maneira, digamos, comeza o que sería esta segunda etapa. Esta segunda etapa donde podemos decir que tamén ten unha característica importante e que nesta etapa acádanse os mínimos do repobamento forestal, tanto en Galicia como en Portugal. Se si facemos unha estimación de cal foi a superficie de árbores ao longo da historia, vemos que hai un proceso de ataque permanente con maior intensividade nuns momentos que a outros, pero podemos decir que hai un decrecemento continuo, continuo que o polen, ademais, non lo di, eh, do, da superficie forestal. Eses mínimos acádanse en Galicia máis e menos a principios do 19. Poderíamos decir que entre o 10 e o 15% como máximo da superficie do territorio galego tiña árbores. Para que teñamos unha idea do que significa eso, poderíamos decir que había como cinco veces ou cuatro ou cinco veces menos dos árbores que temos na actualidade era unha Galicia totalmente deforestada. Algo semellante ocurría en Portugal. O que pasa é que ocorreu antes. Así como en Galicia aconteceu no primeiro de 19, en Portugal aconteceu eh, máis ou menos do 18. Non? E a partir deste momento eh, suceden dous movimentos contrarios. Un, comenzan as repopacións forestais, aparecen os ingenieros de montes, non? e como consecuencia delo aparece unha defensa do monte institucionalizada a partir do Estado, e, por lo tanto, aparece unha repobación que se inicia tímidamente, pero despois colle carreiriña, e eh, toma aí unhas intensidades eh, altísimas, pero ao mesmo tempo tamén hai un ataque tamén forte ao monte polas actividades clásicas que xa coñecíamos, o pastoreo e a agricultura. Porque a poboación sigue a medrar, eh, podemos decir que é un outro momentos tamén de máis medra da población e, polo tanto, as necesidades eh, en agricultura eh, son moi importantes. E, quizáis, neste momento é eh, donde o toxo o, o ulex europeos xoga un papel máis importante como elemento de estimular a fertilidade das terras de cultivo. Porque ao par que tiñamos rozas, que se mantiñan a rozas precisamente con, con centeo e es, se estaban españando moito neste momento, ao par tamén se empezaba a cultivar o, o, o ulex como elemento de fertilidade fundamental das terras de cultivo. De feito, Buller, no seu análisis fun básico da, da historia agraria de Galicia, dinos que o monte, neste momento, pero quizáis podría decir, sempre foi o soporte do cultivo. Non podía existir o cultivo se non tiñamos esa transferencia permanente de fertilidade do monte aos cultivos a partir do toxo. E, polo tanto, tiñamos un control do mato con esta actividade. Pero tam, ao tempo de estes eh, incendios clásicos derivados destas de actividades das que vimos falando, aparecen un novo tipo de incendios. Os incendios derivados da conflictividade social. Sempre houve, sempre houve a conflictividade social en relación da agricultura e os señores desde a Idade media, incluso desde antes. Pero neste momento é unha conflictividade, vamos chamarle acrecentada, sobre todo polo tipo de repoblacións que se fan, incluso poderíamos decir que xa entrando nunha época moi tudo máis achegada a nós como é o estado nodo portugués e o franquismo, os métodos que se utilizaron en ese momento de repoblación, métodos moi enérxicos, eh, sin contar coas pobacións afectadas, xeneran tamén moito malestar, e polo tanto, todo isto, que podía dar moito que falar, aquí simplemente o enuncio, xerou un tipo de incendio que ata agora non tiña a intensidade e a importancia que, que podemos considerar, que é o incendio de protesta social, o incendio de protesta política. E outro tipo de incendio tamén absolutamente novo, que non existía ata agora, foi o excursionismo o excursionismo comenzou a principios do 19 os movimentos excursionistas empezaron a nacer, sobre todo nas, na contorna das cidades, incluso aquí en Galicia, vemos un grupo excursionista, 1919, algo así, nas Illas Cíes, é dicir, que un, foi algo que se foi espallando né, por todo o mundo occidental, e estes eh, grupos excursionistas tamén, eh, quizáis en menor medida, quizáis eu diría que eh, se exagerou un pouco pola prensa, porque normalmente se producía no contorno das cidades e había un efecto de amplificación, pero de realmente, eh, desde o punto de vista social, empezaron a ter moita importancia. Aquí recollo un texto, un texto de don Antonio Cánovas, casi nadie, non? que decía que paella se ha comido na bacerrada e en fonfría, que costou dos duros de ingredientes e un millón de pesetas de leña queimada, diría eu, non? pero é un pouco a idea que había ese momento de que o excursionismo estaba afectando moi directamente os montes. E tamén para caracterizar este período final casi do que estamos a falar, hai que empezar a falar xa de medidas preventivas, técnicas que ata agora non se utilizaban como eran, por exemplo, as de basas. As de basas, quizáis as máis importantes, as que se empezaron a facer, foron no Piñal de Leiría, a principios do 19, temos esta foto das debasas que tiñamos ali, e esta rede densísima, ortogonal, de de de, de cada que era, cada 50, cada 100 metros de, de, 10 20 metros de, de, longura e, que como vede de unha densidade enorme que de alguma maneira estaba xa praticando unha silvicultura preventiva que, da que antes non tiñamos ningún coñecimento e xa máis directamente, xa máis achegados a nós, temos xa a utilización xa de medios que oxe nos fan un pouco reír, pero que naquel momento eh, tiñan moito interés e lle daban moita importancia, que os avisos a distancia das incidencias dos fogos. Este é un texto e unhas fotos de Rafael Herese do ano 1929 en Galicia e aquí temos nesta primeira foto, temos a transmisión por heliógrafo desde os montes de Olla da aparición eh, de un incendio. E aquí temos as técnicas clásicas e rudimentarias da ataque dos incendios que había neste momento. E chegamos xa ao que é o preludio da situación actual. Como evolucionaron os incendios? A estatística máis longa que temos é esta de Portugal, eh? esta de Portugal, que fala xa dos incendios que había desde o ano 1943 e que, como vedes, máis ou menos estaban controlados. Había algún ano malo, pero non, nunca se chegaba máis a la das 10.000 hectáreas. Pero, unha vez que nos achegamos o ano 1968, comenzan xa a producirse incendios importantes. Que ocurriu neste momento? Ocurriu o que xa todos sabemos que comezou o desartellamento do mundo rural, a desbandada da agricultura, o abandono das prácticas agrarias, a desaparición do control do mato por estas técnicas tradicionais e, polo tanto, podemos ver como en Portugal, a partir do ano 1968, empezan claramente a aumentar a intensidade e, sobre todo, a extensión dos incendios. Se si seguimos con esta estadística, eh, sin sair de Portugal, vemos que a partir do ano 80 os incendios xa son muitísimo máis importantes. De alguma maneira, poderíamos decir que xa comeza a época eh, actual. Aquí temos o incendio deste, deste último ano. A razón xa teñamos vista e tiñamos enunciada o abandono do campo. Non? En Portugal, en 1950, teñamos millón e medio de traballadores agrícolas, dez anos despois tiñamos un tercio menos, en 1970, menos da mitad. En Galicia, pasamos por un período semellante de 660.000 traballadores agrícolas a 110.000. Por lo tanto, esta é a causa fundamental do inicio dos incendios deste último treito desta historia que estamos a considerar en Galicia, este sería a nosa gráfica, pois temos tamén un primeiro período, hasta o ano 71, donde os incendios non sobrepasan as 20.000 hectáreas anuais, pero despois xa comeza un período moi importante donde as hectáreas queimadas sobrepasan os 100.000 e despois ven un período tamén moi significativo que non se dá en Portugal, que é o incremento dos orzamentos de extinción. Neste punto, prácticamente se multiplicaron por cinco os orzamentos en extinción. E por eso prodúcese esta diferencia tan clara. Como consecuencia de estas gráficas, podemos establecer o noso particular periodización dos incendios en Galicia e Portugal. Poderíamos decir que hai como unha primeira etapa, cando comeza o desatallamento do mundo rural, donde se sobrepasa a barreira das 20.000 hectáreas en Portugal é no ano 1968, en Galicia en 1972. Unha segunda etapa, cando se sobrepasan as 100.000 hectáreas, en Portugal é en 1975, en Galicia en 1978. Catro anos, en 4 anos máis superanse este valor en Galicia e en tres máis en Portugal. E tamén é importante que comenzan en Portugal os que se chaman mega incendios incendios de 10.000 hectáreas, que de momento en Galicia parece que non existían, pero en Portugal comenzaba en este momento. A terceira etapa, que podemos situar en 1991, é cando se, produce ese incremento fortísimo dos orzamentos que se multiplican por cinco en Galicia e, polo tanto, hai unha reducción clara e significativa do número de incendios. Mantéñense en xeral eh, máis ou menos por debaixo dos 20.000 agás tres anos en que se achegan as 50.000 hectáreas, e, pero en Portugal a tendencia non se revirte, porque non hai ese incremento da, dos orzamentos. E, e en Portugal aparecen varios anos varios anos con máis de 10.000 hectáreas. E na última etapa, na etapa que estamos na actualidade, en Galicia se sigue mantendo esa tendencia, e, con algúns anos excepcionais, como o ano 2006, onde se chegan os 90.000 hectáreas, o actual, que prácticamente chegamos aos 50.000. En cambio, en Portugal, superanse xa outra barreira, as 300.000 hectáreas, que ata agora non se tiña sobardado en Portugal, sí, a partir do ano 2003, e en dos anos máis se sobardan estas, estos límites. E tamén, para esta época, habría que decir que os medios de extinción empezan xa a multiplicarse, empezan a aparecer medios de todo tipo. En España, tivo moita importancia a contrapartida económica das bases americanas. Da contrapartida económica das bases americanas naceu, por exemplo, o Mabegondo, pero tamén apareceron os primeiros camións motobombas. En 1968, había 216 en España, non en Galicia, como consecuencia da axuda americana, e o ano seguinte probábase o primeiro medio aéreo precisamente aquí en Galicia, un Canadian CL215. Aparecen tamén as brigadas aerotransportables, os helicóteros, a primeira as aplicacións del lume prescrito, sesores remotos, a hume, etc. etc. É decir, algo que xa todos os máis ou menos coñecen é que nos sitúa no momento actual. En Portugal, a verdade, eh, non coñezo tamén, eh, É unha situación un pouco máis complexa, bastante conflitiva en alguns aspectos, e só destaquei en dous aspectos. Por unha parte, un documento moi importante, precursor do ano 1965, que estaba en total paralelismo co que se estaba facendo en, en o resto de España, os principios básicos de la luta contra os incendios de Moreira da Silva, Silva e Quintanilla, despois bastante escaseza de medios e, sobre todo, unha dispersión dos centros neurálxicos de control dos lumes, hai unha De, de pasar, vamos a chamar en términos máis ou menos militares, dun mando único pasaos a un mando moi diversificado con mala coordinación en actualidade según me teñen informado pois pues máis ou menos hai tres instancias a Guardia Nacional Republicana, Vixiancia e Detención a, a prevención o Instituto de Conservación da Natureza e o combate a Autoridade Nacional de Protección Civil. Pero, tamén hai que decir o todo, en, no 2017 se realiza e se publica un relatorio sobre todo o que ocorreu en Pedro Gau, que creo que é moi importante. Eu creo que vai a ser un documento que vai dar moito que falar non só en Portugal, sino en Galicia, en todas as zonas realmente moi afectadas polos incendios forestais. E a última característica que me interesa destacar é que os incendios forestais neste período pasaron a ser un problema público, un problema, vamos a decir, de país. A sociedade, tanto en Galicia como en Portugal, reaccionou de alguma maneira, sentiu-se involucrada de unha maneira moi personal en relación cos incendios. En Galicia, as primeiras actividades foron as coordinadoras de Montes Comunais de Galicia, con actividades en Ourense, Pontevedra, cartéis como este, eh, no Parlamento Galego no ano 87 houve unha declaración institucional con un estudo importante que se fixo a nivel internacional previo, despois houve máis no Consello da Cultura, nas, nas distintas sociedades, eh, vamos a chamar culturais, ecologistas, etc. Houve na prensa, polo tanto, hubo unha resoancia, unha, un eco social moi importante. E no relativo á educación tamén houve un movimento eh, significativo. E o que decía ao principio, cando facía a miña intervención, que un pouco en como resposta a todo isto a comunidade científico técnica galego portuguesa eh, estudou de unha maneira eh, intensa todo este problema e creo e creo que na actualidade hai moitos puntos de confluencia e non sei se é unha opinión miña unha opinión excesivamente eh, optimista pero creo que hai un pensamento común sobre a problemática sociais por estas algo que nos une nosa sino algo que nos deixa tamén deixa aberto o resto do coloquio. Unha realidade nova. Unha realidade nova porque os incendios os grandes incendios, os máis de 500 hectáreas van medrando. Isto é un dato americano porque o período de risco de incendios está aquí delimitado en vermelho, tamén vai medrando. Estamos realmente diante dunha situación climatológica nova. En Portugal, no período 2003 a 2012, hai 14 mega incendios de máis de 10 mil hectáreas, algo que non acontecía antes. En Galicia, os grandes incendios, os de 500 hectáreas, temos que na década dos 90 eran o 10,6%, na década seguinte o 27,8% e na década actual, aínda non rematada, o 38%. Por lo tanto, estamos diante dunha progresión dos grandes incendios. As zonas, eh, a interfase urbano-forestal está vendose afectada directamente por isto. Hai unha serie de causas que se, das que se fala e das que falaremos moito máis neste coloquio. E, en definitiva, e con isto xa remato, con todo isto, Con este paseo, quizáis un pouco longo demais, pero creo que é necesario para situarnos temporalmente no que foron os sistemas forestais, temos unha tráxica afinidade entre Galicia e Portugal que é o que nos convoca uh, hoxe aquí a todos. Moitas gracias. Aplausos. Moitas gracias pola exposición. O profesor Díaz Cierro teríamos cinco minutos para abrir un turno de preguntas. A historia sirve de reflexión e para entender os problemas atuais ante precisamente os retos... E, as motivacións e a exposición que nos presentou o profesor Díaz Fierros, sería bon abrir algunha reflexións dentro do público. Bom día, a queria preguntar se a vista o análisis que fai perdón, se si un pouco a vista dos datos que presentou e o mellor en contracorriente da opinión pública, se si podría afirmar se si a extinción eh, funciona porque parece que Galicia e Portugal se comenzan a diferenciar en canto a lumes a partir dunha inversión pública en materia básicamente extintiva e pois, non sei se preventiva. Ese sería un pouco o debate, non? Que, que punto de vista ten sobre extinción e prevención? Bueno, realmente eh, teria de maneira que falar un pouco na miña exposición creo que falei de demasiadas cousas, eh, incluso son consciente de que me cedí un pouco do tempo que teña previsto, pero a tua pregunta é moi pertinente, non? en que medida a extinción eh, históricamente foi o, o eixo digamos dos, das, das intervencións en relacións con lume e a prevención foi sempre un pouco retrasada. Non? hai algúns datos que falan, por exemplo, dos, dos cortalúmenas de basas, dos aceiros de, de leiría que, que indican que a prevención tamén estaba considerada neste, neste terreo, no Pero eh, non fixen un análisis realmente eh, polo miúdo de como deberían ir eh, no, neste transcurso histórico a prevención e a extinción. A miña impresión é que dominou con moito a extinción eh, e incluso está a dominar neste momento os recursos de extinción sobre os de prevención, e, polo tanto, quizás ese é o gran problema que temos que debater, e o gran problema no, que nos temos que afrontar, tanto en España como en Portugal. No? Creo que, que, vamos, son consciente que non tratei este tema, puntualmente sí, pero se si fixera un análisis, estou improvisando, eu creo que hai un, un dominio abrumador dan dos datos sobre extinción en relación cos cos de cos de prevención, non? días, gracias pola conferencia porque os datos son interesantes. Os datos aportados polo profesor Díaz Sierra, unha cuestión o millón de hectáreas das landas de pinaster despois dos lumes dos anos 60 terribles que queimaron miles e miles de hectáreas, os franceses reaccionaron dunha maneira racional, é o país do, da razón e hoxendía en día é un exemplo de prevención para esa riqueza enorme das landas non? E outra cuestión, eh, a erosión, hai 50 anos conocían ao profesor Díaz Cierros en Ourense, eh achegouse a min para a colaboración da da erosión, das escorrentías, das enxurradas, ele estaba xa hai 50 anos midindo o que se perdía. É triste, remato, a opinión pública, o que a importancia que se lle dá pola opinión pública, polos medios, da pérdida de solo, cando se fan os cálculos de centos de miles de toneladas que se perden todos os anos por, por erosión hídrica, é que é un tesouro xa perdido á a escala, a escala histórica. Eu faría fincapé a través de, das persoas que teñen influencia. Eu intentei a nivel personal con certas persoas de que se lidera máis importancia a erosión porque é a verdadeira perda. Os piñeiros son 15, 20 anos, o eucalito 15 anos, volven outra vez, en fin, o Carballo son 30, 40, 50 anos, rexeneran, o Castiñón rexenera, pero a perda de terreo, a perda de solo de destos de países onde o lume, eh, remato, eh, no ano 94, No ano 95 houve 15.000 lumes en Galicia, estaba eu aí metido no, no fregado. Houve eh, unha erosión brutal, terrible eh seguía sin darse importancia, sigue sin darse importancia. Por lo tanto, eu hai persoas aquí importantes eh, que están no na, no problema que se lle a máis importancia cada vez a perda de terreo fértil, de tona da terra fértil desa de cuarta que solamente logo admite piñeiros e eucaliptos, gracias. Bueno, efectivamente, o problema de erosión, sobre todo o que me interesaba nesta intervención miña é ver que o eu que había sensibilidade ao problema de erosión xa desde o século XV, casi, non? Eh, Ibáñez eh, claramente protestaba porque os portos do Cantábrico se estaban enchendo de area e ele atribuía ese problema a erosión precisamente que se estaba producindo nos, nos montes. O que pasa é que cando xa nos metemos nos, nos, na época actual, evidentemente non había sensibilidade eh, o que se decía de alguma maneira que se queimaba era madeira, era o primeiro que había que defender, despois empezou a falarse un pouco máis da biodiversidade, etc. Pero solo, evidentemente, nos anos 80 estábamos a empezar a traballar e a facer realista lista Antonio Vega, que tamén foi un dos pioneiros neste sentido. Estábamos a traballar xa na, nos estudos sobre a erosión e, de alguma maneira, a demostrar que era un problema importante. Eu creo que hoxe xa se acepta un pouco pola opinión pública e creo que tamén polos poderes públicos. Tímida, tímidamente, eh, tímidamente. Pero xa, desde hai unhos anos, están tomando medidas de control. Eh, xa sei, plácido que non chegan, que, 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 que peque... Pero tamén eh, hai unha realidade, eh, que, que as medidas de control da erosión son caras e teñen que ser selectivas. Neso estamos totalmente de acordo. E teñen que haber un modelo previo que defina os riscos de erosión aquelas zonas onde realmente paga pena a intervir entonces eu creo que eso más o menos se está comenzando a facer e digo porque hay otras comunidades que no se fa nada en este terreno no en este sentido eu diría que Galicia tímidamente eh? pero por diante de, de mayoría das comunidades autónomas españoles y por supuesto también por diante de Portugal por lo menos por o comentaban os colegas portugueses se se empezando a facer algo. Podría ser facer moito máis, non? É o problema da prevención, é o do que temos que falar a bondo. Pero tamén hai que ser xustos, non? E creo que nesse sentido hai unha certa recepción eh, da necesidade de actuar en este sentido. Unha última pregunta. Buenos días. Parabéns para a proponente, unha exposición fantástica. E eu quería un tema, unha unha conclusión que saquei de a túa exposición é que xa desde, desde moi, moi, moi antigo é dicir, a, a problemática dos lumes, que podemos chamar así está um, sempre moi íntimamente ligada, digamos, a marcha, o papel que o, o monte, e con el todo a agricultura fai dentro do que pode ser a, a, a sociedade. Incluso desde a, a primeira aparición do que saber si, si coincides con esto, que desde la primera aparición dos lumes hasta ahora, decir, en, 400, 500 años, siempre, digamos, hay una ligazón muy fuerte entre o lume e o papel que desempeña o, o, o bosque e o, o monte, no consulto da agricultura, en no consulto da la sociedad. A mí me parece que, digamos, o, lo que pasa que eso es un poco complicado, que voy a analizar Como eso está sempre real, digamos, muy relacionado co papel que o sector forestal ocupa dentro do sector agrario e o sector agrario dentro da sociedade galega. Non sei se coincides con isto. non totalmente de acordo, pouco teño que engadir o que acabas de dicir ti moi ben, no? Buller xa non lo dixo antes a nós, a todos, no? Que o monte é o soporte do cultivo. Non? Aquí a, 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 agricultura de primor, que de alguma maneira houve no século XVIII en Galicia, houve un encaixe perfecto casi dos diferentes tipos de cultivo, producíase grazas precisamente ao drenaxe de fertilidade que había do monte a través do toxo cara aos cultivos. E depois había tamén unha familiaridade co uso do lume. Realmente o, lume usábase para todo, prácticamente. Non? Había unha, unha boa relación, moi boa relación do agricultor co lume. E claro, esas boas relacións, esa necesidade de utilizar o lume atávicamente desde sempre, fixo que de alguma maneira se lle perdera medo, se confiara demasiado nel, e cando viñan anos malos, porque realmente os grandes incendios Non ocurrían todos os anos, pasaban períodos, 10, 15, 20 anos, non sei, pero había un ano que viña moi malo, un ano que viña moi seco, entonces non había eh, lume controlado que se resistira. Non? Todos os lumes de... espallábanse, e entón, como decían aquí en Santiago, ardían os montes. E cando din ardían os montes, é que probablemente toda a contorna estaba queimándose precisamente por unhas condicións probablemente de seca e de eventos fortes que hubo nese momento. Pois pues, pues, gracias e rematamos aquí a sesión. comenzaremos a seguir, ¿no? al siguiente, el tus... sí, al siguiente. El siguiente. Sí, el siguiente. Eh del Miro, el del Miro o qué